Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Hai familias nas que todos ou a maioría dos seus membros afrontan a súa vida dun xeito similar sin saber moi ben os motivos, quizais sexa por mimetismo ou por genética. No caso da muller da que vou falar hoxe, non me importan os motivos, pois é unha alegría para min que así sexa. Carmen Martínez Coello pertence a unha familia de artistas cuya base principal é a literatura. E como non podía ser doutro xeito, Carmen pertence a este grupo cultural que é nós, a xente do redor, no que me honro compartir espazo con esta dama da palabra. Hai xa un tempo que tiven a fortuna de ler a Carmen, e me entusiasmaron varias cousas desta mestre da palabra. A súa sensibilidade faise patente tanto na súa prosa como na súa poesía. Da lectura dos seus traballos sempre se desprende un infindo amor pola súa terra galega. A pesares de vivir na actualidade en un lugar tan arisco, na miña opinión, como é Madrid. Ela conserva esta pasión e esa tenrura por esta lingua na que se expresa. Hoxe terei o pracer de poñer voz ao seu poema Amencer, que Carmen regálanos no número 19 da nosa revista. Amencer. A miña alma galega é de cor verde e pedra. Posúe o espírito dun bosque de carballos, freixos e sobreiras. Paraíso dos deuses feito de sonos e quimeras. Carreiros de camiñantes á beira de regachos e mananciais. Eco incesante do sonar das gaitas que altera o latexado e fai vibrar o sangue. Na noite pechada refulxen nas tebras, coa luz das estrelas, as pingas de auga, espellos das follas de fentos e xestas. No musgo nas flores, tamén nas máis pequenas. Namentres as voces que trae o aire cantaruxan versos e lendas. De súpeto amence, e a luz atravesa a ramaxe. Os animais ocúltanse cegados polo astro rei. Deixaron pegadas no chan que os manteñen vivos, sinalan camiños antigos desde a noite dos tempos e guían no amencer ao meu can. Grazas, Carmen.